O alcalde José Ramón Romero e o técnico de Xuventude Alberto García foron os encargados de presentar este novo programa denominado Boiro Emerxe. A iniciativa busca dar a coñecer os proxectos e traballos da xente moza da localidade. Farase a través dunha serie de charlas nas que os protagonistas serán precisamente eles. Van a ser en formato curto, vai haber unha presentación de 5 minutos para cada un dos proxectos ou persoas creativas que participan, que son Charo López, escritora e fotógrafa, Triángulo de Amor Bizarro, grupo musical, Ola Son Mario, que é youtubeiro e tamén remeiro, Comoxo Organics, que é unha experiencia de produción agropecuaria que hai en Comoxo, pero que tamén é unha experiencia de comunicación en redes sociais, sobre todo en Instagram. A súa impulsora, Ana Santiago, defínese como agroinfluencer, e entón é unha experiencia moi chamativa. E Charlatana Cooperativa, que é unha produtora teatral e musical que está ubicada en Cabo de Cruz. Darlle visibilidade ao potencial creativo da mocidade boirense, como ben dicía Alberto, o que queremos que a nosa mocidade quede no Concello e que monte empresas no noso Concello. Como sempre digo, o que temos que facer é crear emprego, porque o emprego o que dá é vida ao noso Concello, non? A proposta terá lugar o vindeiro 16 de abril, ás 8 da tarde, no espazo Leña Verde, do Centro Social de Boiro. A capacidade do espazo está limitada a 30 persoas, polo que compre inscribirse antes, a través do enderezo electrónico centrosocial@boiro.org.